Sabede que a nosa cultura que se fixo a base de alumniños. Na pedagogía, os que andamos nas didácticas e no medio de negros, sabemos que hai dous modos de comportamento fundamentais dos profesores. Un, que é o represivo, o que manda a copiar das veces, e entonces aprendes por sistema, pero sin efectos, e aquel outro, que é motivando, seducindo por alumniños. Así aprenderon as nosas xeracións anteriores, aquelas que tuveron que penar como pedras no pedregal divino, hasta que a algo as desfaga como areia, mentras non os queiramos debidamente. E sabedes por qué? Porque a nosa cultura é moi poderosa. Non se fabricou así espontáneamente, por florecimento, como unha flor que sae nunha primavera, non. Supuxo o apouso constante e continuo durante centos e centos de anos. Vou explicar, a ver se son quen, con palabras. Mirade, eu, hai moito tempo, a informantes que tuvemos e que xa morreron, pregunteille, bueno, como faciades vos para ter na cabeza tantas cousas, para ser tan listos, e ao mesmo tempo a sociedade do común chama vos analfabetos? Como é posible que che coste escribir o teu nome, asinar cando vas ao banco, e que saibas tantas cousas? E dicía, mira, a nós utilizaron a pedagogía do alumniño, a nós motivábanos desde nenos, a nós cando estábamos no berce para que aprenderamos a falar, dixéronos, está o neniño na casa, e ti dicías, mira que ben fala, xa di cousas. Eso é o modo de absorber, de sacar, de potenciar, de facer abrir os ollos. A partir de aí, pegaronnos contra unha parede para que deramos os primeiros pasos, e chamaron por nós. E demos un paso e casi caemos, e demos dous e casi caemos, e aprendimos a andar. Esa é a cultura que aprenderon. Así aprenderon a recitar e a saber poesía, con preguntas parvas que nos chamamos dentro da literatura oral. Canto pesas? Canto vales? 100 reales. Con preguntas parviñas desas. E que estaba pensando agora unha e foise o Alzheimer que avanza, cara. Vamos a ver, sabes unha cousa, un burro na chousa, canto vales, 100 reales. María Teresa, que Teresa, que a ti non te interesa. Todas estas cousiñas que sabes de ti. Dixeches, non? Mira cantas van, cajallas co teu can. No sitio de onde veño utilizase a geada, e entonces eu utilizo aquí tamén hai, non? Que pisas, un par de camisas. Onde trona? No cu da patrona. O do cu, o mexo, e todo isto é poderosísimo, que os nenos alucinan en colores. Todo isto é poesía, Non sei se sabedes, en Chantada fais un concurso de poesía que delimitan as palabras con que tens que facer un poema. E iso xa se inventara en moito tempo. Moito tempo. Mirade que cousa máis bonita que ten 23 palabras. Antón Mirandón fixo unha torre de 7 ventás e saiu para fora e mirou para ela. Ai, triste de min, non ten cheminea. 23. Esas eran poesías e limitacións que se facían. Cuidado, aínda non demos, e hai que dalo, e hai que peneiralo e poñelo, e nos temos así, abondosamente, para dar e para repartir montós de fórmulas poéticas. Non é necesario acudir aos poetas cultos. Non. Sabedes, hai un argumento para crear poesía, e estou me dirixindo a palabra porque é fundamental dentro dese todo cultural. A palabra é fundamental e a palabra poética pois é a sublime, a sublimación das expresións, non? E entonces, nesa palabra poética hai un romance do século XIV que se chama Cantinela e que utiliza un recurso que hoxe na literatura e nos libros chamase con unha palabra moi bonita, leixapré. Leixapré é coller o último verso da estrofa anterior para que seña o primeiro ou o segundo da estrofa seguinte. Na cultura tradicional, antes que se escribira, chamábase Ligalda. A Ligalda produciu romances preciosos. Este que me acordo agora chamase Cantinela e di así: con permiso dos señores e desta xente de ben, estimara me dixeran este galán a que ven. Este galán a que ven
tempo a uso da mocedad. A uso da mocedad, este galán que dixeches se non sabe no camiño, faite por onde viñeche. O camiño ben o sei que ben o vexo de aquí, estimara de levare unha moza como a ti. Bueno, este é un exemplo, non? Formas musicais que son preciosas. A nós, nunha limitación de tempo como a que pode haber hoxe, deste podíamos estar falando moitas A señora Rosa sentada, a señora Rosa salsando na horta, buscando os niños para os seus pequeniños, se ven a falsar e agacha os todos debaixo da saia. A señora Rosa salsando na horta, buscando vermiños para os seus pequeniños, se ven a falsaria, agacha os todos debaixo da saia. Unha diviña. 4 pés en riba de 4 pés agardaba 4 pés, 4 pés non deu, 4 pés marchou, 4 pés quedou. Estamos falando de diviñas, de xogos de palabras, porque hai quen se empeña en ensinar literatura a base de leis, e hai quen se empeña que a cultura tradicional en ensinar literatura a base de música, a base de xogos de palabras, e con eso aprendes as reglas que van intrínsecas e a partir de aí construís. O día que me casei, toda a noite choviu neve, ben podía chover viño con o meu amor pero neve. Realmente é unha copla de amor preciosa. Vou botar a despedida por riba da camalleira, que non sea da casa valle deixando a lareira. É unha maneira de decirle a xente que está molestando aí. Permita Dios que te vexas como os croios nos camiños que aunque sempre están por riba, sempre para baixo van indo. Taberneiro da Baiuca bótame aquí medio neto de falar cunha rapaza trae o corazón aberto. Todo isto é poesía sublime. Non necesita máis que 4 versos. É moita intención e moito corazón. Coplas destas habías todo Deus. A maior parte da xente. E moita xente deste país construía e construía ainda coplas. Que pasou para que se nos quitara todo iso? Para que perderamos o gusto por a palabra e o gusto por decir, o gusto por cantar. O que pasou que nos levan machacando moito tempo. Realmente non sabemos por que tanto odio a nós mesmos e ao noso. Por que tanto odio a nosa paisaxe, a nosa humedade, a nosa fala, a nosa maneira de ver as cousas. Ás veces preguntámonos se tanto nos odian por que non se van. Pero parece ser que os chourizos, os fillos con rixoso, o feixe, parece ser que é máis poderoso, pero realmente a pregunta é esa, nós non lle facemos mal a ninguén, nunca votamos a ninguén de aquí, sempre fomos amables hospitalarios. Por que nos odian tanto? Porque somos ricos e queren matar a nosa riqueza? Ou porque nos teñen envexa? Realmente é un dilema que non sabemos desde ben. Pero canto máis nos mergullamos, nós fomos desplazados, nós salimos da aldea, fomos como a maior parte da xente deste país a estudar a unha cidade, a facernos homes de proveito e mulleres de proveito, e cando empezamos a aproveitar démonos de conta do que deixábamos atrás e regresamos. E a partir de aí démonos de conta que os nosos veciños tiñan razón, que os nosos padriños, os nosos avós tiñan razón porque tiñan unha cultura non escrita, pero tiñan unha cultura que abarcaba o mundo todo. Eu estive no Vicedo no 72, non lle facía falta a ningún mariñeiro escoitar a Pemán que non había daquela. Sabía realmente o tempo que iba a facer, non tiña máis que tentar os ventos, non tiña máis que mirar para o ceo. Entón, que nos roubaron? Por que nos machacan tanto? Todo isto é literatura.